Que solucións propón o BNG para mellorar o mundo do mar? Sí, basicamente eu creo que de algún xeito incorporarse a este reparto de fondos, non? Eu estou tendo xuntanzas con outros membros do meu equipo, pois con diferentes colectivos de mariñeiros, as asociacións mexilloeiras de Rianxo, pois buscando un pouco esas claves, non? Nós temos unha frota mexilloeira importantísima, entón nós temos que ser un referente do mexillón. Igual que se fala de Castelao, pois tamén temos que falar do mexillón de Rianxo como se fala da Xouba, non? En ese sentido, cómpre potenciar o mexillón como se fose un elemento fundamental, ligando pois con outros produtos que tamén temos na comarca. Aquí non se pode tampouco facer parcelas, mexillón por un lado, pois o pemento de Padrón por outro, ou a xouba, ou, é dicir, hai que buscar sinerxias entre todos os produtos de tal maneira que calqueira visitante, calqueira estrategia que se poida facer de desenvolvemento futuro económico parta de algunha maneira de todos deses produtos que hai na comarca, que hai moi bons produtos e que exixen pois ás veces simplemente pois un sentarse cos sectores e con eles deseñar unha política de expansión do produto, de vender o produto, de sentirse orgulloso dese produto e darlle o valor que ten que ter e que teña o valor engadido, e o valor engadido que o faga na comarca. Eso tamén é moi importante, non? Non perder ese valor ao longo do camiño, como fai moitas veces cando se perden intermediarios e chega a determinadas ao consumidor pois xa bastante esvaída a orixe dese produto, non? Nós entendemos que temos que traballar en darlle valor engadido na comarca para que todo o que é o produto, pois o principal valor económico recaia na nosa propia comarca. E aí están os fondos europeos para axudar. Igual que eses fondos europeos van promocionar unha festa de exaltación noutra localidade, por que non Rianxo ten unha festa de exaltación do mexillón potente como debería ter, cando somos un dos principais produtores e moitas familias rianxeiras viven precisamente do mexillón, como viven da xouba ou como viven pois tamén de determinada pesca artesanal que eu creo que cómpre poñer en valor, ou a carpintería de Ribeira, que tamén é fundamental e é algo que hai que traballar nel. Quedan estaleiros de Ribeira en Rianxo funcionando, que son importantes e a eles, sobre eles hai que establecer unha estrategia de traballo, promoción e sobre todo pois permitir que sigan e supervivan e que cada vez pois vayan a máis na nosa comarca, non? Outra das reclamacións do BNG de Rianxo é o pesón. Consideran esgotadas as normas subsidiarias e queren un pesón que permita medrar as parroquias. Sí, esa é unha reclamación eu creo que é fundamental, non? Hai dúas maneiras de entender o desenvolvemento urbanístico, non? Que poden chocar entre sí, non? Unha é pensar nun pexón para o turismo, é dicir, pensamos entón, nos dedicamos a facer vivendas de segundas residencias para turistas que ás veces non son de aquí, é un Rianxo baleiro toda boa parte do ano, e outra é sentarse a pensar o que nos demandan os veciños. E moitas veces os veciños demandan cousas moi razonables, e é que podan ter a súa vivenda a carón da casa, que os seus fillos cando se casan, independizan e teñen uns nenos, pois podan levantar perto da súa parroquia a súa vivenda familiar e de algún xeito estamos renovando o ciclo vital que teñen as parroquias, garantindo que a xente permaneza cerca do seu núcleo familiar. Eso é dar vida ás escolas, é dar vida aos comercios, é dar vida pois a todos os establecementos pequenos que se desenvolven arredor das parroquias. Por iso, desde o BNG entendemos que o PXOM debe partir dos veciños que viven e queren vivir en Rianxo. É dicir, eu tamén sei da capacidade de atracción, eu mesmo sentíme atraído por Rianxo como lugar para vivir, non? E de algunha maneira eu entendo que o plan xeral pois debe primar sin esquecer ao outro entramado, porque tamén pode achegar determinados recursos económicos para a vila ou tamén pode pois xenerarse unha pequena industria do turismo arredor diso, non? Pero en principio, como base fundamental, as parroquias teñen o seu dereito a medrar, sempre de maneira ordenada, sempre dunha maneira sustentable, que os recursos que temos en Rianxo de rede de sumidoiros, de rede de abastecemento, dean para absorber ese crecemento ordenado das parroquias. Iso é evidente que o alumado. Sirva tamén para de algún xeito se axunte ese tipo de servicios que deben ter estas vivendas, pero evidentemente nós temos que pelexar porque o PXOM sobre todo responda ás necesidades iniciais dos veciños que viven e queren vivir en Rianxo. Eso eu creo que é un punto de partida moi importante e sobre o que debería recaer a renovación do plan xeral, frente a outra concepción pois que efectivamente prima outro tipo de desenvolvemento, pois máis centrado seguramente na vila, pero que non é o modelo que nós en principio apostamos, non? Sino unha cousa bastante máis ordenada. Neste momento hai moitísimo cartel de se vende, hai moitísimo cartel de se alquila en vivendas de Rianxo, é dicir, o parque, a demanda de algunha maneira está estancada por mor da crise, entón eu creo que nos obriga de algún xeito replantexarnos cales deben ser os obxectivos e en quen temos que pensar primeiro. E eu evidentemente, eu creo que primeiro hai que pensar nos rianxeiros e nas rianxeiras. Unha crise que afecta tamén ao pequeno comercio, moitos locais en Rianxo estaban botando peche. Sí, esa é unha tarefa tamén ineludible. Nós, aínda no último pleno, abogábamos pola inmediata creación da mesa local do comercio, porque é evidente que temos que poñerlle freo a iso. Hasta nos están abandonando as propias inmobiliarias, non? E deixando as rúas prácticamente xa neste momento medio mortas de comercio. Outrora, falo de 5 ou 6 anos, cheas de comercios que máis ou menos iban sobrevivindo con máis menos ingresos, pero que estaban alí. Rúas como a Rúa do Medio, que era un dos emblemas con a Rúa de Abaixo comerciais de Rianxo, pois están botando o fecho e están prácticamente abandonadas, non? Entón eu entendo que o Concello debemos poñernos a poñerlle freo a isto, non? Non se trata tanto de pensar en grandes áreas comerciais, senón centrarnos a ver que pasa, que temos que facer e como debemos potenciar o pequeno comercio que hai en Rianxo e que permanece tamén nas parroquias, non? Potenciar tamén a Praza de Abastos, que é unha praza que de alguma maneira a ubicación nos vén dada, temos que xogar con ela tamén para que aumenten os postos que alí están, mellorar pois un pouquichiño de algún xeito todos os servizos que podemos ofrecer desde o Concello arredor diso, para que tanto os hostaleiros, os praceiros actuais como a xente que se pode establecer, pois que teña tamén mellores expectativas e os resultados económicos poidan mellorar. E eu creo que esa é unha tarefa, ademais de todos, donde temos que sentarnos pois os hosteleiros, donde temos que sentarnos pois mesmo as opcións culturais, temos que sentarnos os políticos, temos que sentarnos mesmo a xente das asociacións produtoras, porque temos que tirar pa diante, non? O pequeno comercio é vida para Rianxo, e se esmorece o pequeno comercio, algo de nós, algo de Rianxo, pois tamén esmorece. Falemos agora de xuventude, que en Rianxo tamén hai unha boa parte de xuventude. Este fin de semana realizouse un amplo despegue policial para pór freo ao botellón. Está a ser un problema social na maioría de concellos. Quizais falla a xuventude ou falla a sociedade á hora de darlle un lugar a estes mozos e mozas. Bueno, falábamos antes, non, de que de entrada hai un pequeno problema arredor do tema do traballo, non? O traballo para a mocidade non hai. Aí xa estamos de algún xeito fallando os que somos responsables dese tipo de actuacións. E logo tamén fallan, evidentemente, hai unha falta evidente en Rianxo pois de determinados alicientes para a mocidade. Claro, un mozo que quixese ver unha obra de teatro o fin de semana ou acudir a un concerto, pois non podía, eh? É dicir, que a única alternativa para a mocidade que se ofrece ou que se ofrecía en Rianxo era pois participar destes eventos que son o botellón, non? De algunha maneira, con independencia de que efectivamente poida haber unha determinada alarma social por moitos veciños alterados polo comportamento ás veces vandálico de algúns mozos, o que tamén falta pois pola nosa parte é explorar moitas actividades para eles. Ahora, é Rianxo diferente de outras localidades da comarca? Faise un botellón especialmente agresivo en Rianxo que non haxa noutros pobos da nosa comarca? Eu entendo que non, estamos falando dunha movida pois bastante controlada dentro do que cabe, non? Rianxo non é Boiro, por exemplo, eh? É dicir que tampouco é que haxa, entendo, un excesivo motivo de alarma só en Rianxo, eh? Porque compartimos de algunha maneira a necesidade, pois efectivamente, entre todos, de buscar alternativas, de buscar estratexias distintas, non? Pero non, eu non crearía ningún tipo de alarma porque é un botellón absolutamente neste momento controlado coa dimensión que ten Rianxo, non? Evidentemente hai que solucionar determinados problemas que se poden xenerar alí, de lixo, pois de bebidas que sei que se, polo que vi na prensa, que se vendían en determinados establecementos a menores, esos son determinados elementos que hai que ir controlando, pero eu entendo que non estamos a falar dun gran problema de orden público. Si o noso é un problema, eu imagino centros ou epicentros da movida como poderá ser Boiro ou Ribeira, donde vive moitísima máis mocedade, xa non che quero contar, non? É dicir, que tamén convén dimensionar as cousas dunha maneira absolutamente normal, non? Nestes tempos que corren, sin que digo, pois se pode establecer algún tipo de estrategia, pero xa digo, desde o Concello tampouco é que se lle ofreza ningunha outra alternativa. Cando estean exploradas esas alternativas, entón diremos, bueno, pois temos un problema social de difícil resolución, pero temos que dar alternativas tamén desde o Concello, non? Quizais te pareceu desmesurada a actuación policial deste fin de semana? Non, eu desmesurada que haxa controis de algunha maneira máis ou menos rigurosos de tráfico, pois a min non me parece desmesurado de ningún xeito, non? O que si digo é que de algunha maneira si eses controis son os normais que se dan tamén noutras localidades da comarca, pois, bueno, pois paréceme acertado que algunha vez pois que tamén nos caia en Rianxo, pero eu entendo que non estamos a falar dun elevado pico de movida en Rianxo que obrigue a facer un desplazamento masivo de profesionais de seguridade a Rianxo nos fins de semana. Non é ese o caso. Entendo que é unha cousa puntual para atallar puntualmente un determinado tipo de comportamento que se deu en Rianxo, pero que non é nin especial nin masivo como para que pareza diante da opinión pública de que estamos diante dun problema fundamental o da movida en Rianxo, porque non é así. Eu creo que ademais eles saben, non?